Ola a todos, sen todos os alalás que fixemos sempre aprendemos algo, no desta noite moito máis, porque temos clase de baile con profesores particulares. Así que se ti eres dos que sempre di que queres botar unha peciña que che gustaría, pero que non sabes, esta é a túa oportunidade. Porque Gustavo Couto e Edith Cotilla, dous profesores de baile, van poñer en práctica esta noite un método que idearon para que todos poidamos aprender a facer picados pa diantes, voltas, reviravoltas, desde nenos de 3 anos hasta nenos de 93. Gustavo e Edith levan moitos anos dando clase a nenos e a adultos e pensaron que xa era hora de crear un manual, material didáctico que poderan usar, por exemplo, os profesores de primaria ou de secundaria que quixesen aplicar a danza tradicional ás súas clases ou para calquera, como vos dicía, que este na súa casa que queira aprender a bailar. E fixeron, non? Publicaron un libro e un DVD que se chama Baila Ben. E esta noite ímolo poñer en práctica aquí dentro. Así que apartade todo, mesas, sillas, sofás, facede sitio porque imos bailar. Nada de cha-cha-chas e fostrots, no. Jotas e muiñeiras. Xa vos dixemos que os máis pequeniños tamén podían aprender a bailar, e para eles non fai falla nin que apartedes a mesa. Xa vedes a Edi, era pouco máis alta que a garrafa do viño e xa tiña este xeito de bailadora. Pasaron os anos, pero non perdeu nin esa alegría nin o gusto por bailar. Leva toda a vida nisto. Primeiro como alumna e despois, desde hai 6 anos, como mestra, aprendendo a bailar os nenos xunto co seu mozo, Gustavo. Gustavo tamén comezou de moi novo a bailar e gustoulle tanto que non dubidou en abandonar unha prometedora carreira como futbolista xuvenil para continuar dándollo todo ao baile. E coa enerxía que el ten, menudo dianteiro se perdeu, pero o baile gañou unha figura. Non foi unha escolla fácil, pero venceu o bailador. É que non me planteo a miña vida sen o baile. Faço que sexa para poder ter esas horas e poder ir aos ensaios. Conoces a xente, é algo que te engancha e empezas a ir e os hai ensayo e vas ao cole e dis, joder, que guai, hoxe teño ensayo. O certo é que a vida dos dous estivo marcada polo baile e foi así, mirándose un ao outro mentras bailaban, como empezaron a gustarse. Será por iso que agora dá gusto velos bailar. Pois se queredes facelo igual, só tendes que seguir o seu método. Un método que fixeron despois de que nun congreso de ensinantes os mestres se queixaran de que non había material para poder aprender baile tradicional nas escolas. Había métodos para aprender calquera danza menos a nosa. Así naceu o Baila Ben, un libro con fotografías para seguir cada paso de baile e un DVD para copiar exactamente como fan Edi e os dous nenos que a acompañan, Iria e Serxio. Prestade atención, porque xa comezou a clase. O que estea sentado que se erga, só hai que facer o mesmo que estes dous rapaces. Pero tranquilos, se non dobrades tanto tampouco pasa nada. Estes son só exercicios de quecemento e seguro que vos veñen ben. A clase vai ser sinxela, pero claro, a falta de costume hai que suplila poñendo moita atención. Comezaremos este manual cunha serie de exercicios de ritmo. O primeiro exercicio que realizaremos será camiñar a ritmo. Seguimos con outro exercicio, abrir e pechar. Comezando cos pés xuntos, mediante un salto abriremos as pernas e mediante outro pecharémolas. Se for unha muñeira sería tatara, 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 tatara. Isto é fácil, isto pillo calquera, Claro, pero é o principio. Isto é o principio. Isto ímolo pillando, Claro, ímolo pillando todos. Con isto xa casi se pode ir a un serán. Sí, sí. Polo menos Xa chegas ali, contar, relevar o ritmo. eso. Pero con isto, con exercicio de equilibrio, sí que podemos ir. O da pata cosa. Pata cosa, é moi fácil tamén. Entón, agora, se xuntamos as dúas cousas, abrir, pechar e pata cosa, facede. A ver que sai. Abrir, pechar, pata cosa. E así cambiamos de perna con cada perna. E así, pois, está sonando unha chorrada, non? O que fixemos por agora, pero... Oye, depende para quen, Eso é que os que non sabemos máis... Xa podemos facer algo. Xa se pode facer algo. Digo.
Esta é unha das clases de baile que dá Gustavo. Entre os seus alumnos están Sergio e Iria, os dous rapaces que víamos antes e que protagonizan o DVD. Dous nenos encantadores que ademais son auténticos cracks, xo veredes. Fan un montón de cousas e a cuestión é que todas as fan ben. Aquí tendes a Sergio na pasantía, repasando que hoxe aprendeu no cole en que lugar do mundo hai vestixios dos primeiros lumes feitos polo home, nin máis nin menos. Din que ele é un neno do máis aplicado. E nótase tamén na seriedade no interese que lle pon a todo, mesmo na clase de gaita. Exactamente igual de concentrado. Leva apenas 4 meses e xa toca así. Neste caso non se cumpre iso de que o que tira para o baile non tira para a música. É un rapaz que toca moi ben. Xa o atopei un día aquí cunha peza recén aprendida, xa o atopei cantando e tocando ao mesmo tempo. Vese que lle gusta, vese que é do máis importante, non? Vamos lá, veña. Iria está en baile, está en pandeireta e tamén en gaita. E tamén hai que dicir que coa gaita moi ben tamén, unha rapaza tamén moi aplicada, unha nena moi espabilada, pero moi simpática. E por se fose pouco a danza tradicional e a gaita, aquí tendes a Iria poñéndolle xeito tamén a clase de baile moderno. E ademais fai patinaxe, e Sergio natación. En fin, que estes nenos danlle a todo. Pero tampouco vos acomplexedes, Temos que consolarnos con iso de que eles son rapaces, están medrando sobre elles enerxía e que están no tempo de aprender. A danza tradicional, que é algo que ao mellor, pois a xente que nos está vendo non o sabe, está contemplada dentro dos obxectivos da LOE. Sí, é un dos obxectivos, sí. Está dentro do currículum de primaria, un dos obxectivos é coñecer pois fases da cultura galega, entre eles a danza. Nós temos compañeiros que ensinan danza sinxelas, o baile sinxelo, pois un pouco de solto, agarraos, etcétera. Bueno, en todo caso, é unha expresión artística bárbara e como actividade física, pois tamén. É que non ten sentido, ademais, eu, por exemplo, si tuve en educación física danza, e eu facía danzas gregas. O sea, que non ten sentido estar en Galiza, donde máis tipos de danzas hai, e facer danzas gregas. É como son as danzas gregas. Que non ten gregas, sentido. Pois son unha chorrada, con perdón. Pero eu que facía era unha chorrada, o sea... É que non ten sentido, para min eso non ten sentido. O sea, que ti no colexio aprendías danza, no instituto danza grega, e a túa sobrinha, Cristina, mercaba vídeos de batuca. Sí. E a casa sin barrer. O tempo cambia, pero o baile galego non aparece por ningún sitio. Non aparecía antes, pero agora sí. Chegou o baila ben e xa non hai excusa. Neste cole de Ponteareas, onde dá clase Guillerme, o baile e a música tradicional están moi presentes, pero claro, enseñar a bailar o solto require moito tempo e el só ten unha hora de clase a semana con cada grupo. Así que hai que conformarse con facer algún xogo musical e aprender un pouquiño de agarrado. Os nenos pasan en grande, danse conta de que a música tradicional serve para divertirse moitísimo e ademais aprenden un montón de contidos dos que inclúe a materia de educación musical, como os distintos compases, os ritmos, a coordinación, porque ata un pasodobre ten complicacións, sí señor. Coa parella coa que estades, agarrámonos como fan os maiores cando bailan na festa. O a rapaza pon a man no ombreiro dereito, man esquerda, ombreiro dereito. A ver todos, man esquerda, ombreiro dereito. O outro ombreiro, Lucía. Man esquerda, ombreiro dereito. A man esquerda, túa. Esa é a dereita, rapaza. Non, que a man esquerda, Nerea. Se chama paso doble por unha cousa. Porque vai 1, 2, 1, 2. 1, 2. Que hai que mover? Non así o corpo solo como se formamos monecos, Hai que mover os pés. Levanto un e levanto outro. 1, 2. E un pouquiño o corpo tamén. 1, 2. 1, 2. E dando voltas, efectivamente. Moi ben, Laura. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Para conseguir obxectivos relacionados coa área de danza, do que é a asignatura, a materia, e ademais serve para que eles entendan a parte lúdica, a parte divertida que é a música tradicional,
e que non é unha cousa pesada nin allea a eles, non? Que é o que hai que facer. O ensino ten que volver a acercar aos rapaces o que é deles e que desgraciadamente non lle está chegando noutros medios, non? Para quen non dirixites, dicídesme, para os mestres, pero supoño que tamén para calquera que queira... Para todos os públicos. Eses que sempre din, a mí gustaríame bailar, pero que claro, que eu non sei. Pois sí, para eses, porque mira, outro día ainda íbamos pola rúa, nos atopamos cunha parexa que dixo, oye, ti eres Edi, verdad? Dixen eu, sí, mira, pois moitas gracias porque, bueno, en ese caso falaba el, non? Porque a miña muller, pois é moi tímida, sempre que vamos a unha festa nunca quere botarse a bailar e tal. E ali no salón da casa reunímonos unhos cuantos matrimonios, punto pa aquí, punto pa lá, co vídeo, unhas cervezas por ali, e mira, dábanos as gracias, non? Porque por eses momentos que agora pois van ás festas e disfrutan tamén. Claro, que o tema é ese, que a xente que non sabe bailar pode ir a unha festa e cando a orquesta toca a muñeira que sempre tocan ao final, en vez de dar saltos, pois que fagan algo. Para facer algo máis que dar saltiños, hai quen practica incluso no salón da casa. Todas as noites despois de cear, Ana e Tino poñen un anaquiño ao bailabén. Imos facer 2 paseos que comenzan con 3 pasos e se diferenciarán na súa finalización. Un deles remata cunha patada e o outro cun salto. O da patada do seguinte xeito, 3 pasos, 1, 2, 3, patada, aproveitamos o pé que temos no alto para cambiar de dirección. Estes sí que son alumnos aplicados, non se distraen ningún momento. Repiten unha e outra vez ante a mirada atenta do seu fillo pequeno, Raúl, que non perde detalle do xeito que lle van dando. Con tanta constancia é normal que xa bailen así de ben, e iso que só levan 2 meses de clases. Pero non foron os únicos. Outras parellas de pais decidiron tamén seguirlle o ritmo aos fillos. Empezamos un pouco por casualidade, porque íbamos cos nenos por aí ás verbenas, dábanos un pouco de envexa o de bailar como eles. Como eles é imposible, pero polo menos aprenderon os puntos e para pasalo ben, nada máis. Ademais é unha experiencia nova e aparte que faz exercicio, que é moi ben, como se ve, súdase. Ao principio parece moi complicados, cando faz 3 veces ou 4 ou 5 xa van salindo mellor. E ao final, pois, dis que fácil é, pero ao principio, pois, todo costa aprender un pouquinho. É cuestión de nada, practicar. E a ver se che gusta, pois salen esas cosas máis fáciles. Hombre, hai a xente que nos costa máis que a outra, evidentemente, non? Pero, bueno, con ganas, pois, ben, é o que temos. Nos ganas temos moitas. O ritmo da falta, que marchou. O ritmo marchou, sí.
E Raúl tamén empezou a bailar así, non fai moito tempo tampouco, pero a verdad que se lle dá bastante ben, e gustalle moito, ademais, entón sempre nos axuda tamén un pouquiño. Fai o que pode. Corrígenos máis. Sobre todo corrige. Ten moito que corregir, pero bueno. Por exemplo, meu pai, que sempre leva os brazos abaixo, entonces así nas cousas as pequeniñas que podo, pois vou axudando. O primeiro de todo, un iba para un lado, outro iba para o outro, un iba para diante, outro iba para atrás. Bueno, pero pouco a pouco van mellorando e tal, entonces está ben. Miña nai é a que mellor o fai. Meu pai, bueno, tamén vai ben, pero... En canto á colocación dos brazos, diferenciamos o xeito de erguer os brazos ás mulleres dos homes. As mulleres, altura dos ollos, abertos, cara adiante, verdad, Iria? Como sería? Altura dos ollos, abrimos e cara adiante, moi ben, e os homes erguen os brazos por riba da cabeza. Por exemplo, Sergio, aí o temos. E as mans? Non poden estar así, nin para baixo, nin nada, teñen que estar así. Sí, chiscando. E como faz para que non che caian os brazos? Porque iso pesa. Bueno, algúns caen. Hai algún método que se poida utilizar para que os nenos se acostumbren a ter aí os brazos, así, truquillos? Pois sí, pois está o do lacito de toda a vida. Como é o método do lacito? Pois poñemos un lacito e aguantamos aí. Un lazo real. Un lazo real, un trozo de lana, un cordel, calquer cousa. Entón, poñémola, estirámola, pois que nos quede diante dos ollos. Entón, así xa nos damos conta de que temos que ter aí os brazos a esa altura porque a cinta estános aí molestando, está molavendo. Claro, o problema é que eso dura o que un ratiño, pero en canto empezas outra vez, a cinta empeza a enrugarse, Nada. Costumbre. Aí estamos nós para avisar de que hai que Hai que estar en forma, Bueno, tampouco hai que estar tan en forma como a Cristiano Ronaldo, Aquí todo o mundo pode bailar, xa vos lo dixemos. E senón que lle lo conten a todos estes alumnos de Edi. Son as nais e os pais dos rapaces dos Armadanzas. Ana e a Tito xa os coñecedes. Como a eles, todas estas parellas decidiron aprender a bailar despois de anos de acompañar aos nenos ás clases e ás actuacións e esperar sentados a que rematasen. Agora aí os tende suando a camiseta. Son os mellores alumnos, non perden unha clase, poñen todo o empeño, fan os deberes na casa e, sobre todo, disfrutan moitísimo. A profe está encantada con eles, aínda que algunha vez que outra fagan resoprar e estar a piques de perder a paciencia. Pero ao final, despois de intentalo unha e outra vez, as cousas acaban por saír. Edi, feliz de ver o resultado, encantada porque os ve emocionados, con moito que melloraron só en 2 meses de clases. Grazas ás gañas que lle poñen, agora poden compartir cos seus fillos moitos máis momentos de festa e de alegría. Tamén houve modas no xeito de bailar? Sí. Nos anos 80, que foi cando empezou isto a recoller, os homes saltaban moito. Sí, e daban moitas patadas e cousas así. Moitas, sí. E despois, bueno, pues todo eso foise perdendo, non sei, agora como... Pois agora hai varios estilos, o sea, cada grupo ten, Cantigas e Agarimos ten o seu estilo, Ultrería ten o seu, que está, a min parece unha cousa estupenda, o sea, que haya varios estilos. Agora estamos na fase de que cada un fai o que quere. Exactamente. Vale todo. Por exemplo, un director que tiñamos nós, fixábase moito a parte do baile en sí nas entradas e salidas do escenario, porque, pois, eu que sei, entrar bailando un agarrado tal ou entrar bailando, cousas así, que parece unha chorrada,
pero a xente impresiona, o sea, a xente cando empeza a sonar a gaita e de repente non ven nada, e de repente ven aparecer a xente que eu teño visto con moitas entradas, a xente ca boca aberta, e iso é algo que se está perdendo agora. Facer espectáculo. Sí. Claro, porque él sempre nos decía que as entradas e as saídas do escenario eran tan importantes como o baile, ou máis importantes. E pode ter pureza o baile, pode ter coreografía, hai que dar, o sea, é que non deixamos de falar de que estás facendo un espectáculo. É un espectáculo. Ti, no momento en que te pasa un traxe, faz unha fila de 6 persoas, deixa de ser o baile ese que recolliches no pobo e é un espectáculo. Todo un espectáculo, é fermosísimo. A forza do baile atrapa o espectador, sexa desde arriba do escenario ou na mesma leira. Antes era unha maneira de levar mellor as durísimas xornadas de traballo, de divertirse cos veciños unha vez que remataban o labor, de facer festa e mocear aproveitando as ocasións nas que rapaces e rapazas estaban xuntos. Bailábase en calquera lugar, fora se non chovía, e se estaba mal tempo nos cubertos ou nas cortes que limpaban as mulleres ata convertelas en auténticos salóns de baile, ou en cabanas que improvisaban para a ocasión feitas de colmo e de xestas. Despois deixouse de traballar así e deixouse de bailar tamén. Desapareceu esa maneira de expresar a festa e quedou só como unha actividade reducida a algúns grupos e asociacións culturais nos que ás veces tamén era difícil manter o baile por falta de xente. Porque se rompeu a transmisión xeracional e os fillos deixaron de aprender mirando como bailaban os pais. Menos mal que houbo quen se preocupou de preguntar aos maiores como bailaban eles e de aplicalo nas súas clases. Así medraron outras xeracións de bailadores novos que duns anos para cá están volvendo a facer do baile unha festa. A estas novas xeracións gustalle subirse a un escenario a bailar, pero tamén organizar seráns e aproveitar para botar uns puntos nos espazos que hai hoxe para a xuntanza e a diversión. Xa non se usan as cortes, pero moitos bares das vilas e cidades son punto de encontro obrigado para botar unhas pezas. E seguro que a todos vos entrou algunha vez a gana de meterse no medio deles. Pois só hai que aprender uns puntos sinxelos e atreverse. Bueno, o seguinte paso que sería, unha vez que un ten certas nocións de equilibrio, de ritmo... Despois fixemos unha categoría que denominamos pasos, que sae todo. E hai división entre muiñeira e xota. E o primeiro que hai en muiñeira é o picado por detrás. Sempre temos que pisar co pé hacia o lado que empezamos. Empezamos ca dereita, pisamos co dereito. Dereito, atrás esquerdo, esquerdo, dereito, esquerdo. E agora é só ir apurando. Imos apurando. E agora temos que meter un salto. Agora, e xa estamos. Apurámoslo un pouco. Para facer xota é a mesma figura, o mesmo movimento, pero con outro ritmo de xota, así. 1, 2, 3. Tan, taca, taca, tan, taca, taca. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Exactamente igual. Entón non nos vale a pena desmenuzalo como fixemos antes. 1, 2, 3, non, porque como xa sabes facer ese movimento, só tes que apuralo, nada máis. E distinguir que hai sempre en todas as danzas como dúas partes, non? Unha que sería o estribillo, entre comillas, que sería o picado, e o punto que sería a estrofa, por decirlo de alguna maneira, non? Que ten que ter un bo bailador? Pois carácter, moito carácter. Ser el, un home, non? Es todo o prototipo de home aí duro. Sí, claro, porque date conta, son os que guían o baile, os que sacan os puntos.
unha boa bailadora. Unha boa bailadora para min ten que ter moita soltura, ten que ter xenio, non é só ti rebotar co pé, como fan moitas, o sea, ten que ter xenio. Hai un pouco de moda de bailar así como moi estáticos, non? Pois non, para nada. Para min... Vaya, o sea que non era manía miña, que eu notaba que as mulleres se movían pouco. Por iso digo que para min, na miña opinión, unha rapaza ten que ter xenio, ten que saber mover a cadera, ten que levar unha colocación moi boa de brazos e ten que ser limpia cos pés. Que non é tan importante, porque realmente a hora de bailar, cando si eres limpia cos pés, non se ve. Limpia cos pés quer dicir que todo quede moi clarito. Claro. Fixastes vos no xeito que lle dá aos pés? Eu non é unha maravilla. Son moitos anos perfeccionando a técnica. Xa sabemos que a nós de momento non nos vai sair nin parecido, pero non vos desanimedes. Seguide practicando pouco a pouco. Adiante, atrás. Agora con pata coxa. Diante, atrás, pata coxa. Diante, atrás, pata coxa. Pata coxa. E agora ca outra. E agora, isto xa é un punto un pouco máis complicado. O que decías de por que os escollimos a eles é porque, se vos fixades en moitas coplas que canta a xente maior, falan de que o mellor bailador era o que bailaba na punta do pé. Eles bailan na punta perfectamente, o sea, os homes son os que menos en punta bailamos normalmente e el marca perfectamente na punta. Apreciase que un neno deste edad si pode ser un bo bailador ou unha boa bailadora? Sí. Sí, sí. En que se nota? Pois no xenio, no que decía antes Gustavo, porque, por exemplo, Iria, que, vamos, é unha rapaza que se vese que, vamos, xenio, non lle falta, da igual que lle poñas 7 capas en riba, que lle poñas... Ela menea a saia, vamos, impresionante. E un bo bailador en que se nota? Bueno, contesta o ti, porque... Ele é un pouco tímido, sabes? Sí. Pero en cambio, cando baila, transfórmase. Pero eu vou contar que... Rir non se ríe moito. Eso hai que decir. Pero cambia a cara e bota o pouco peito que ten, bota, subo os brazos e... O sea, o que ten que ser un bailador. Aquí estou eu, esa é, digamos, esa cousa de líder, non? Eu chego ali e empezo a bailar, E todo fluye. Contalle que queres que Gustavo acabe xa para coller ti o sitio. sí? Dille eso, que queres que se... Queres sustituir ao profe? Que está gastado xa, que non vale para bailar. Non quero sustituílo, pero... Está un pouco maior. Un pouco vello. Para mí que sí. Que tamén. Pero baila ben. Si, baila. O sea que no escenario mellor, non? Sí. Sí. Despois está o orgullo do bailador. A ver, eu digo, porque é verdad que o gaiteiro era así un pouco o xefe do asunto, pero realmente o que ligaba e o que marcaba tal era o bailador. Un bo bailador era a cousa máis sexy do mundo. Claro. Certo. Bueno, como agora, pero con outro tipo de baile, non? Digo eu, nas discotecas supoño que pasará así, eu hai moito tempo que non vou. Pero supoño que pasará así tamén, digo eu. Eu cando empecé a ir ás discotecas e se poñía unha salsa como bailaba ben, que todas querían bailar conmigo. Pois supoño que antes tamén sería así, o que mellor bailaba
Todas querían bailar con él, claro. Xa, pero o que pasa é que no baile tradicional ten outra connotación que é o bailador, o que marca o que se vai a facer, non? É un pouco... E había enfrentamentos entre bailadores, claro, a ver cal era o mellor, a ver quen quitaba o punto máis difícil, e agora o volva a ver, nos seráns e demais que a xente soben. Desde logo hai bailadores que teñen un xeito único. Non é só que bailen ben, que teñan unha boa colocación dos pés e dos brazos ou que saquen puntos complicados. Non, a diferencia está na actitude. Fixadevos neles, en Eugenio de Toutón ou en José de Limiñoa. Teñen ese mesmo aquel que tiña Fred Astaire nas películas de Hollywood, por exemplo. Fixadevos nas expresións da cara, na elegancia do porte, en esa maneira de invitar a parella sen decirlle nada a facer os pasos que eles marcan. Ese aire que lle dan é algo innato. Ou se ten ou non se ten. Iso non se aprende, nin co baila ben, sentímolo moito. Pero sen chegar ao nivel destes homes, podes bailar moi ben e ter moito éxito. Porque que lle digan a Iria Gustavo se ten ou non ten atractivo ver a alguén bailando desta maneira. Que sex appeal ten un home vestido de... Que che vou decir, claro. É unha faixa aí ben colocada e así un porte e tal. A verdade que o traxe, así como a nós vamos todas recubertas que non se nos ve, vamos, si somos delgadas, gordas ou eso, a eles veselle perfectamente a figura e cando lle sale a panza tamén perde o seu sex appeal. E o sex appeal debaixo do refaixo existe? Despois de tanto Existe, sí, claro, como non vai existir. Sí, sí. A mí gustame moito as mulleres vestidas. Bueno, solo me gusta ela vestida, quero dicir. A ver, vamos, por parte. No, si aquí vamos. Sí, as mulleres vestidas... Bueno, vestidas poden che gustar todas, Claro, claro. Que Sí, sí, claro. O sea, porque levan esa falda así tan amplia. En cambio, arriba, si levan un corpiño ben apretado, pois vese perfectamente a figura da muller. E despois, aparte, todo o que levará aí abaixo, que a saber o que aí hai. É un traballiño... Xa vistes todo o que pode conseguir o baile. Facerte irresistible, poñerte en forma, achegarte máis aos fillos, xuntar amigos e parellas e divertir a grandes e pequenos. E todo comeza así, animándose a dar os primeiros pasos, como fan estes nenos alumnos de Edi. E pouquiño a pouco, repetindo unha e outra vez, chegarán a bailar tan ben como os seus mestres, con esa limpeza de pés da que falaba Gustavo, e sobre todo con ese xenio e ese carácter que caracteriza os bons bailadores, coa enerxía que transmite o baile tradicional galego que o fai tan exixente, porque ademais da técnica é importantísima a práctica para coller forma física e axilidade, para ser capaz de ir improvisando puntos como fan eles e que as pernas obedezan á cabeza. A estas alturas do bailaben non esperamos que sexades capaces de seguilos, pero a que xa podedes darlle a punta do pé cando soe unha muiñeira. Pois isto non é máis que o principio, pero non esquezades que todo consiste en practicar. Neste método, digamos, fixestes o elemental que é a muiñeira, ritmo de muiñeira e de jota. Sí. Eso é porque o primeiro nivel vai haber máis ou... Bueno, deixámolo aí, un interrogante. todo se andará, a idea é esa. Agora, non sei se teremos ganas de meternos outro dentro deste berenjenal. O mellor podíamos repasar outros ritmos. O mellor hai xente que nos está vendo que di, pois o baile galego, pero hai algo máis que jota e muiñeira. Sí, claro, hai moito máis. Incluso hai pezas que son, ou danzas que son propias de sitios concretos, non? Claro, nós non nos metimos nese tema, pero despois hai diferentes variacións de muiñeira, ou sea, hai carballesas, que é un tipo de muiñeira, pero non é unha muiñeira propiamente dita. Dentro da xota, pois, hai maneos, cousas así. Despois hai máis bailes soltos, como a pirusalda, e despois dentro dos agarraos hai infinidade de ritmos, mazurcas, polcas, valses, pasodobles, pareada, hai de todo. Os parabáns, hai de todo. É que ahora, claro, ves os grupos, ves bailar tantas cousas e con tantos nomes que a xente di, pero onde saliu todo eso? Pois eso sale do podo, eso témolo nós. O sea, todo o que hai e o que houbo é infinito. É unha riqueza cultural en canto ao baile, eu diría que única.